¡Lumes nunca máis! La ciudadanía galega quiere manifestar ose o fondo pesar por el incendio que entre onte y ose arrasó Monte Pindo. Un Monte Pindo que leva anos loitando para ser declarado parque natural e para que se inviste na súa protección co obxectivo de evitar esta catástrofe. No único día, o lume devorou máis de 1000 hectáreas. Mais, o goberno galego non quiso atender as demandas da ciudadanía que reclamaba esta catalogación e a asociación Monte Pindo Parque Natural traballou soa no medio da falta de apoio da Xunta de Galiza e da Administración Central do Estado Español. A este dramático incendio sumáronse, só no día de onte, os de Negreira, Porto do Son e a Fonsagrada, mas aínda están nas nosas retinas os do Pedroso, en Compostela, o de Rianxo, o de Boiro e Lousame, os de Monterrei e Coaledro, e os do Baixo Miño, entre outros. A pesar do intento do Partido Popular por nos convencer de que os dispositivos funcionaren perfectamente e de practicar unha complacencia demagóxica, desgrazadamente, a realidade contrasta con aquilo que as galegas e os galegos estamos a ver con auténtica desolación e cos nosos propios ollos, un día sí e outro tamén. A loita contra o lume comeza no inverno, require unha planificación constante de ordenación dos espazos forestais e de desenvolvemento dunha política de prevención agora inexistente. Non se nos escapa que esta loita, a medio e longo prazo, a única realmente efectiva, é preciso apostar por unha política de reactivación da actividade socioeconómica no medio rural. Por todo isto, para além de solidarizarnos coa veciñanza afectada, queremos denunciar a inmensa perda destes miles de hectáreas calcinadas, exixir medidas para paliar a catástrofe e unha mudanza radical das políticas de prevención e de extinción de incendios. Lumes nunca máis! Lumes nunca máis! Lumes nunca máis! Lumes nunca máis! Lumes nunca máis!